Bueno, pois temos aquí a Moisés Quintas, mestre especialista en música, estudioso da música tradicional. Tamén está Pablo Quintana, que ven como editor do seguinte traballo, Terra e Alma, que edita a Editorial Canela, e xa vos deixo con eles para que nos conten sobre a súa publicación. Nesta ocasión vimos presentar máis por o miúdo o que leva o libro. Leva fotografías de Carlos Valcárcel, que é un fotógrafo histórico, así recoñecido pola Diputación Provincial da Coruña, que vive en Lugo, e que é aficionado, e que entre os anos 60 e os anos, bueno, ata hoxe, pero principalmente dos anos 60 aos anos 90 ou por aí, fixo un traballo que para a Editorial Canela, por exemplo, que é unha editorial que traballa na cultura popular, é moi valioso. Fotografías de Carlos están neste libro, e estamos traballando para sacar un libro máis grande sobre a súa obra, que pretendemos telo xa antes de fin de ano. Bueno, ele é Carlos Valcárcel, este señor que ten 80 e pico de anos, case 90 anos, é o autor do libro Moisés Quintas, que nos acompaña. E a quen Editorial Canela lle quero agradecer a confianza e a complicidade para traballar con nós nesta publicación. Forma parte o libro, este que hai aquí, é o primeiro volumen da colección Aires da Terra, que leva o nome desa colección en homenaxe a Aires da Terra, o grupo que a finais do século XIX, comenzos do XX, fundara Perfecto Feijóo. É en homenaxe a Aires da Terra porque nesta colección do que se trata é de recrear a nosa música tradicional. Esta é a portada do libro, que podedes comprar hoxe aquí a un precio especial. Eu teño que facer a propaganda como editor, é un precio especial de 20 euros, o libro costa 22 euros, e ademais leva de agasallo só aquí de un marcapáxinas especial. Bueno, nada máis dicirvos que é un libro disco, do que vos vai falar Moisés, leva 30 fotografías en branco e negro de Carlos, está publicado en galego, e logo leva unha traducción ao inglés e ao castelán, porque a idea da Editorial Canela é difundir e divulgar a nosa cultura popular máis aló das nosas fronteiras. Nada máis, dicirvos que, aproveitando que estamos aquí na Casa da Gaita, quería dicirvos que a Editorial Canela está traballando nuns proxectos que sairán próximamente, vamos a botar de 6 meses a un ano, 6 meses, que serán, dentro da colección Tradición Oral Música, un libro do tipo de Antón Corral sobre os Rosales e outro sobre Xosé Seivane. E tamén outro na línea de Nela de Brés e de Desiderio Sampaio sobre Manuel de Juano, que é un gaiteiro da Fonsagrada. Así que nada máis, xa deixamos a Moisés que vos explique. Moitas gracias. Buscai o libro, Pablo. Ben, logo poses. Bueno, bo día. Grazas por estar aí, grazas á Asociación de Gaiteiros por estas maravillosas xornadas que, bueno, a verdade é que son un punto de referencia importante, non? Para xuntarnos e polo menos coñecernos ás veces entre nós mesmos e traballos de outra xente, non? Bueno, tamén quero agradecer a Pablo Quintana, editorial que representa, que é Canela, porque, bueno, apostar nestes tempos por traballos non é nada doado. Pablo, tan pronto lle ensinei o proxecto, pois botouse para adiante, bueno, un está feito a estar esperando e esas cousas agradecense. Moitas grazas. Bueno, pois en Terra e Alma é un libro CD, un traballo en formato libro CD, no que está interrelacionado a letra e a música dos Alalás, cos sons da terra e coas fotografías de Carlos Valcárcel, dos anos 60, 70, máis ben. De Carlos xa vos falou un pouco Pablo,
a Pablo coñecino nas redes sociais, andaba buscando fotos e, curiosamente, pois topeino por aí, non? Necesitaba tamén uns Sons da Terra, que neste caso foron cedidos polo Consello da Cultura Galega, que é un traballo fin de estudos dunhos estudantes da Escola de Imaxe Son da Coruña. É un traballo de campo que fixeron moito máis amplio, sobre 150 ou máis audios, de son de carro, vento, choiva, etc. Camiñar con focos, pisar follas, bueno, etc. Impresionante, Moa do Muiño. E deso o Consello de Cultura Galega editou un audio no ano 95, creo recordar, con 50 sons, e deses sons eu collín, pois, non lembro, se 28, hai 28 cortes, non sei se repetín algún son por aí ou os mesturei en algún momento. E, bueno, pois, con todo este compendio, pois, a miña intención era un pouco como viaxar a esa Galiza dos anos 60, 70, onde a relación do home ao medio era moito máis equilibrada, había moito máis respeto por a natureza. E, bueno, tamén creo que é un valor que temos que intentar inculcar pois ás novas xeracións, cousa que nós non fixemos, non? É difícil ensinar algo cando non predica co exemplo. Bueno, pois teremos que intentalo se queremos seguir, non? Entón, bueno, aí está un pouco tamén recollido ese valor medioambiental, de respeto e de coñecemento tamén moitas veces para logo sabelo valorar, porque se non coñecemos e non valoramos o que temos, dificilmente vamos a respetalo ou a facer que alguén o respete, non? Logo, dentro do libro temos tamén as partituras dos alalás, moitas están quitadas de varios cancioneiros, fun fiel á escritura tal como estaba, ainda que logo as toco a veces en distintas tonalidades, non na mesma tonalidade, dependendo tamén do instrumento e tal, pero bueno, a partitura está fiel. Algúns fixen a transcripción, como a Lalá de Bande, que son de por ali, a Lalá de Lobeira, que coñecía fai moitos anos, que me ensinara o párroco de Bande, que era oriundo de Lobeira, como cantaba Xaquín Lourenzo, concreto, ele ensinaba como cantaba Xocas, porque Xocas tamén para estas cousas era moi meticuloso, tanto no que era a redonda de Lobeira, ou en bailes, ou... Bueno, entonces, bueno... está tamén distintos autores que falaron sobre os alalás, non? Desde Francisco Fernández del Riego, Rogelio Groba, Xavier Groba, bueno, uns dan unha visión un pouco máis romántica sobre o alalá, e logo, por exemplo, Rogelio Groba pois entra un pouco máis en profundidade en cuanto que a forma, fai un análisis, os tipos, características, etc. etc. Como sabedes, o alalá é unha forma cantada, e o que fago neste traballo é unha interpretación musical, porque me parecía que era unha forma de achegar máis a xente que o escoita ou que o lee, de metelo neste mundo da fotografía e do son da terra, non? Creo que parecíame que a xente viaxaría mellor con este formato. Bueno, colaboran dúas persoas, ainda que todos son instrumentais, prácticamente hai dous cantados, con o primeiro e o último, que canta Eva Carreras. Colabora tamén Vicky Pérez coa zanfona nestes mesmos dous temas, o primeiro e o último. Para escoller os instrumentos, pois, bueno, fume adaptando dependendo do instrumento en sí, do timbre de cada instrumento, do que me permitía, porque algúns teñen certas limitacións, etc. Bueno, vamos a por un vídeo, e vos tocar uns cuantos, para que vos fagades unha idea máis real do que é o traballo, e xa está, aí imos comer. Sentimos a alma da paisaxe e os espíritos que habitan na natureza, nas fragas, nas fontes, nos ríos, nos mares. Nas nosas aldeas aínda perdura unha carga espiritual de orixe remota que se pode apreciar nas lendas e contos transmitidos de forma oral de xeración en xeración e que configuran, de algún xeito, a nosa forma de ser e de pensar.
A música máis nosa nace da terra, do arado que acende ao bufar da xugada de bois, do canto laído do carro, do fungar do vento nas carballeiras, do percorrer da auga polo regato, do voar do mar, do murmurio hipnótico da choiva, do canto engaiolante do cuco e do merlo, do silencio e da paz que habita nos outros.
Bueno, pois iso é todo. Moitas grazas. Fun empregando así distintos instrumentos, realmente hai unha evolución casi histórica do que son as flautas, non sei se exactamente correlativa, pero bueno, dende unha flauta de oso, de cana, de corno, pois ata unha flauta de 5 chaves, logo, bueno, hai máis instrumentos, gravei algunha flauta sistema Boeing tamén, algunha gaita, unha guitarra romántica, pero bueno, así para o directo parecíame que, bueno, que eran así, como que se veía unha progresión de distintos materiais tamén de que están feitos, non? E, bueno, que a veces tamén que algo sea sinxelo ou austero non lle quita ningún tipo de importancia, iso mesmo é traducible coa música tradicional, desde logo, non? Se queres preguntarme algo, pois, encantado, e se non, pois, ata outro momento, e moitas gracias por estar aquí. Vale. É hora de comer, non?